Que tal? Moi boas tardes, benvidos ao Telexornal. O caso Leire Díez segue escalando e implica xa o Ministerio do Interior. Nun audio incluído no sumario, a presunta fontaneira do Partido Socialista di que a directora xeral da Garda Civil é da súa plena confianza. O informe da UCO deixa ao descuberto o ministro Fernando Grande Marlaska, que negou a existencia de reunións entre Leire e a directora xeral da Garda Civil. Marlaska, a día de hoxe, mantén o seu apoio a Mercedes González. Mi siguiente conversación va a ser con la directora de la Guardia Civil. No, yo con eso no quiero. La mía. Que sí me consta, vuelvo a decir, es la plena honestidad de la directora de la Guardia Civil. Foi tamén especialmente intensa en sala xudicial. O irmán do presidente do goberno, David Sánchez, negou ante o xuíz que o enchufasen a él e a un amigo na Deputación de Badaxoz. ¿Habló con algunos superiores o para...? No. ¿Influyó en alguien para que se dotara la plaza y se adjudicara después a favor del señor Carrero? No. Dous cascos azuis españois están feridos tras un ataque no sueste do Líbano, no que tamén morreu un serbio. O sucedido é moi grave porque os ataques contra o persoal da ONU constitúen unha violación do dereito internacional. O conselleiro de Educación exixe explicacións á Comisión Interuniversitaria de Galicia, CIUGA, que é quen organiza as probas de acceso á universidade, despois dos erros detectados no exame de deseño e de historia. Di que hai máis de 13.000 familias prexudicadas. Hai que evaluar as responsabilidades, pedir, por suposto, explicacións e traballar con humildade todos para que non teñamos no futuro isto non volva a pasar. De momento a CIUGA resístese, non vai repetir as probas e iso que as queixas de profesores e alumnos se intensifican. O organismo que organiza a PAU ofrécese a cambio a corrixir con flexibilidade. O novo Instituto de Caldas marca o camiño da futura arquitectura pedagóxica en Galicia. O centro tiña máis de 40 anos e coa reforma muda totalmente o aspecto. Tamén incorpora melloras de eficiencia enerxética. Hoxe faremos os deportes do Telexornal dende a Coruña porque temos a selección española na cidade. Ao ritmo das gaitas entraron en pouco máis de media hora no hotel de concentración. Esta tarde abriránse claros importantes en boa parte de Galicia. Pode caer, iso sí, algún chubasco na provincia da Coruña. As temperaturas están baixando e no mar temos aviso amarelo por mar combinado no Atlántico noroeste. O sumario do caso Leire apunta a Pedro Sánchez. A UCO cree que o Juan, o que se refire ela, só pode ser o presidente do goberno. O PP di que estamos ante un episodio de delincuencia de Estado. O caso Leire pon o foco en Pedro Sánchez. No sumario a palabra de Juan aparece máis de 200 veces, do presi falase 15 veces e do C do presidente. Exemplos hai de todo tipo. Nesta mensaxe Leire Díez comparte co expresidente da SEPI que o Juan lle enviou ánimos e nestoutra confirma que o presidente está a facer referencia ao seu traballo nunha comparecencia pública. Despois de analizar o conxunto das conversas intervidas, a Garda Civil conclúe que o termo Juan era o empregado por Leire Díez para referirse a Pedro Sánchez, mentres que a referencia ese correspondía a Santos Cerdán. O PP fala de delincuencia de Estado, advirte que hai moitos sumarios, pero só un caso. Ese caso es el caso del PSOE. Todas las tramas desembocan en el mismo punto. E apunta ao presidente. La historia de Pedro Sánchez ya está escrita. Y desde luego hay que reconocerle coherencia. Comenzó en unas saunas y va a terminar en una cloaca. No goberno confío plenamente en la justicia. Confían na xustiza e piden non manchar a quen traballa no PSOE. Y no se pueden ensuciar. E deixanlle este recado aos de Feijóo. El Partido Socialista es mucho Partido Socialista. Un grupo de militantes e simpatizantes socialistas impulsou a plataforma Reactiva Socialdemocracia, unha iniciativa que reclama unha rexeneración do PSOE, a convocatoria de eleccións e a apertura dunha nova etapa política sen Pedro Sánchez.
A investigación da UCO sinala directamente ao Ministerio do Interior e a directora da Garda Civil. Leire Díez reuniuse ata 3 veces con ela e pediulle literalmente que os axentes se puxeran de perfil nas investigacións que afectaban a Pedro Sánchez e o seu círculo, sempre segundo ese informe policial. Sabela. Sí, Marta, desde aquí, desde o Ministerio do Interior, negan calquera intromisión ou calquera presión política contra eses axentes da Garda Civil da UCO para influirlles cando investigaban asuntos vencellados co Partido Socialista coa contorna do presidente do goberno. De feito, o ministro Grande Marlaska engade que de ser así, de haber esas presións e del sabelas, non as tería tolerado. Esa é a resposta do Ministerio a varios informes do sumario do caso Leire, nos que se di exactamente o contrario, porque hai axentes que declararon que sí, que recibiron a orde, en concreto do director adxunto operativo da propia Garda Civil, de que nos casos que afectaban políticamente procedementos policiais que investigaran persoas vencelladas co Partido Socialista ou co presidente do goberno non tomaran a iniciativa. Neles din que se lles pedía que tiveran un perfil baixo nesas investigacións. No sumario escoitamos tamén algúns audios referentes a posibles reunións de Leire Díez coa que era directora da Garda Civil. O sumario recolle ao menos 3 encontros entre Leire Díaz e Mercedes González, directora xeral da Garda Civil. Nunha conversa con Juan Sánchez Yepes, ex-membro da UCO, Díaz presume da súa relación coa directora xeral. Siguiente conversación va a ser con la directora de la Guardia Civil. No, yo con eso no quiero. La mía. Sí, pero la directora general de la Guardia Civil, a ver... Es de mi confianza. Leire Díez pretendía influir para que Mercedes González actuara contra a UCO, en concreto contra os axentes que investigaban o entorno de Sánchez e do goberno. Noutro audio, incluído no sumario, Díez apuntaba á necesidade de ter información de Antonio Balas, teniente coronel da UCO. No necesito a todo el mundo ahora, ¿vale? No necesito a todo el mundo, necesito a Balas. O ministro do Interior, Grande Marlaska, di que non tivo coñecemento de ningunha intromisión de mandos da Garda Civil sobre axentes da UCO e defendeu a integridade de Mercedes González. Su actuación ejemplar en todo momento y su plena honestidad. Os audios incluídos no sumario revelan cal era a función de Leire Díez na trama. Obviamente, la intención de todo esto es limpiar. Limpar xuíces, fiscais ou gardas civis que puideran supoñer un problema pro PSOE ou pro goberno. A investigación segue aberta e hoxe mesmo a UCO rexistrou a sede dunha empresa en Bilbao. Tubos reunidos aparece mencionada varias veces no sumario do caso. Igual que Plus Ultra, a empresa foi rescatada na pandemia pola SEPI, a Sociedade de Participacións Industriais. Esta investigación forma parte dunha peza secreta do mesmo caso das cloacas. Aquí en Galicia os socialistas piden probas e defenden o goberno de Pedro Sánchez. Dende o Partido Popular acusan os nacionalistas de amparar os delitos fronte á alternancia política. As revelacións que recolle o sumario xudicial preocupan os socialistas de Galicia, falan de indicios que haberá que sustentar, din, con probas. Un proceso ahora xudicial está moi incipiente, hai que deixar traballar a xustiza. E defenden o presidente do goberno. Moitas veces a cabeza visible dun proxecto, ben sexa a nivel orgánico ou ben sexa a nivel institucional, a veces non ten coñecemento. Un apoio a Pedro Sánchez que non aclaran dende o BNG despois de coñecerse os novos detalles do sumario que afectan ao Partido Socialista. Tolerancia cero coa corrupción. Creo que a cidadanía deste país o que pode ter a convicción que ten no BNG unha forza política honesta que en máis de 40 anos de existencia non ten a ni unha sola persoa condenada por roubar cartos públicos. O Partido Popular acusa os nacionalistas de ir rebaixando as súas liñas vermellas. Está agardando unha condena de financiación ilegal do Partido Socialista, porque todo isto é normal que haxa ministros no cárcere, secretarios de organización do Partido Socialista en liberdade condicional, que entren a registrar 12 horas a sede do partido do goberno. E din que os nacionalistas prefiren o delito á alternancia política. Yo ni tengo capacidad de decir nada, ni tengo información administrativa. David Sánchez, o irmán do presidente, declarou esta mañá na audiencia de Badaxoz. Negou que se aproveitara do seu apelido para conseguir un posto a dedo. Como o resto de investigados, David Sánchez respondeu só as preguntas do seu abogado, negou que enchufara un amigo seu na Deputación. ¿Influyó en alguien para que se dotara la plaza y se adjudicara después a favor del señor Carrero? No.
10 minutos de declaración con moito monosílabo. Si quiso aclarar por que na fase de instrucción dixo non saber onde estaba a Oficina de Artes Escénicas que el mesmo dirixía. Porque no era entendido como unha oficina con ventanilla, un edificio físico. Na súa quenda, o expresidente da Deputación negou que Pedro Sánchez lle pedira colocar o seu irmán. No me podía hablar de su hermano, primero porque tampoco es que tuviera una relación fluida, pero segundo porque ni siquiera en aquella época yo era consciente de que tuviera hermanos. E cando soubo que se presentaba o posto, isto foi o que dixo. Que gane el mejor. E o mellor, segundo os funcionarios da Deputación que tamén están imputados na causa, foi o irmán do actual presidente. Finalmente se eligió al candidato macedonio. Ya está. Insisten en que o proceso foi limpo e que David Sánchez cumpría co seu traballo. Nunca jamás nos ha llegado ninguna queja en cuanto a su trabajo o el desarrollo del mismo. Critican ademais os informes elaborados pola UCO. Unha novela de ficción. O caso quedará visto para sentenza a semana que ven. A Fiscalía pide para Sánchez e Gallardo 3 anos de cárcere polos delitos de prevaricación e tráfico de influencias. No medio das revelacións do caso Cloacas e da declaración do irmán do presidente, o Goberno inicia os trámites para preparar os presupostos do ano que ven. Poder traer a esta Cámara unas cuentas que nazcan desde el diálogo, el acuerdo y la responsabilidad compartida con el conjunto de fuerzas parlamentarias. Como anunció ayer el presidente también, van a ser unos presupuestos profundamente sociales, que es la primera característica a destacar, diseñados para seguir ampliando los derechos y fortalecer nuestro estado del bienestar. Os socios do Goberno non se fían deste novo anuncio. Anunciar non é negociar e negociar non é executar. Som escèptics perquè creuen que ara es donen les condicions que no s'han donat durant 3 anys. Os últimos aprobáronse no 2023, aínda na anterior legislatura. Hay una victoria política aún más noble, que es la que se ha visto hoy en el Congreso de los Diputados, que es la victoria del entendimiento. Pero non volveu a haber entendemento. A primeira prórroga chegaba no 2024. O Goberno excusábase no escenario electoral dese ano. No era el momento adecuado para una negociación con los grupos independentistas catalanes para presupuestos y que por tanto todo aconsejaba que estuviéramos trabajando en los del 25. Pero as contas prorrogáronse outras 2 veces máis. La prórroga presupuestaria es plenamente constitucional y así lo establecen las leyes que rigen en nuestro país. Y seguimos trabajando para traer unos presupuestos durante este año. O Goberno empraza despois do verán o inicio das negociacións. De aprobarse serían os primeiros orzamentos desta legislatura. No Líbano ábrese a esperanza tras o acordo dun alto fogo que pactaron con Israel. Os Estados Unidos fixeron de mediadores. Ese alto fogo chega despois dun ataque contra as tropas da ONU no que 2 españois quedaron feridos e morreu un soldado serbio. Os 3 cascos azuis estaban despregados nas proximidades de Marjayún, no sur do Líbano, cando a súa posición foi alcanzada por varios proxectis de morteiro. Un dos soldados de nacionalidade serbia morreu e os outros 2 pertencentes ao contingente español quedaron feridos leves. Os 2 cascos azuis españois foron atendidos nunha base da misión internacional e están fora de perigo. A Forza Interina das Nacións Unidas para o Líbano, FINUL, investiga a autoría do ataque que ocorreu nunha zona onde se suceden os enfrontamentos entre as tropas israelís que invadiron o sur do país e o grupo xiita libanés Hezbollah. Desde o comezo da misión de paz, en setembro de 2006, morreron no Líbano 15 cascos azuis españois. E a imaxe que ten conmocionada a poboación do Reino Unido é o vídeo dun mozo ensanguentado que agoniza ata morrer mentres o esposan os axentes. Ignoraron as advertencias de que estaba ferido. Henry tiña 18 anos e acababa de ser apuñalado ata 5 veces, pero a policía pensou que el era o agresor, non a vítima. O vídeo acaba de difundirse e conmociona a opinión pública, María.
A condena á cadea perpetua do autor do apuñalamento Vicrandiga e a difusión das imaxes dos últimos minutos de vida de Henry Novak abriron por todo o país un intenso debate sobre a actuación policial. Unha indignación que se trasladou tamén ás rúas con protestas por todo o país, especialmente en Southampton, onde tiveron lugar os feitos e que se saldou xa con varios detidos. Unha polémica que se trasladou tamén ao plano político cun debate centrado en se esas acusacións de racismo formuladas polo agora condenado influíron na actuación policial, que nunca puxo en dúbida a súa versión e acabou detendo a víctima, que morreu esposada e pedindo auxilio. Ryanair ofrece volver a operar en Vigo e recuperar servizos en Santiago sempre que Aena baixe as taxas dos aeroportos. A oferta desta compañía chega xusto despois de que a Comisión Nacional da Competencia lle recomendase esta mesma semana a Aena reducir as tarifas. Ryanair ofrece repetir viaxe, como cando chegou a Vigo, pero quere que Aena se molle e que rebaixe as taxas. A aeroliña di hoxe que recuperaría a capacidade que recurtou en España e inclúe directamente volver pisar aeroportos que abandonou, como Peinador. Completa así o que pedía aquí a súa portavoz. Nosotros lo que necesitamos realmente para poder crecer es que bajen las tasas aeroportuarias. Al final, las tasas deberían ser precisamente un instrumento para poder desarrollar ese tráfico y no un impedimento, ¿no? Que es lo que está ocurriendo. Aena, de momento, non contesta ao desafío. O xestor está conversando con outras compañías para abrir novas rutas. En Vigo están nos plans Bruxelas, Frankfurt ou París. Sería importante, sobre todo, que no hubiera tanta estacionalidad, que nos fuéramos de la estacionalidad del verano, que hubiera una buena apuesta por nuestros aeropuertos y que permanecieran durante el año, porque eso es lo que daría más crecimiento y más seguridad a los aeropuertos gallegos. En Santiago acaban de abrir rutas esta semana, Vueling con Xerez, Aer Lingus con Cork, antes tamén Nova York, pero só están confirmadas durante o verán. E se usan o tren para ir ou vir á Coruña, presten atención porque a partir de mañá teñen cambios. As obras da estación obrigan a facer o traxecto ata Santiago en autobús. Demetrio. Sí, terá dúas fases. A primeira arrancará xa a partir de mañá ata o próximo día 25 deste mes de xuño, no que todos os trens que saigan daqui de Coruña con destino a Vigo ou Guixar farán o tramo ata Santiago de Compostela en autobús, igual ao revés. E tamén os que saigan daqui cara a Lugo ou Ferrol farán o tramo en autobús ata Betanzos e Infesta, e o resto tamén xa poderán facer en tren. A segunda fase será a partir do día 26 de xuño ata o 10 do xullo, no que non entrará ni sairá ningún tren desta estación por mor desas obras, como decíamos, da condicionamento das vías que se están a levar a cabo. Todas aquelas persoas que usen habitualmente esta estación que se informen antes de coller os seus trens, xa que te poden variar os horarios neses tramos en autobús. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, cree que a Ciuga debe dar explicacións tras os erros detectados na PAU, nas probas de acceso á universidade. Na opinión do conselleiro, estas probas teñen que tratarse con especial coidado. En xogo está o futuro dos rapaces. É necesario tratala con máis mimo, se se quere dicir dun xeito moi gráfico, non? É obvio que hai unha sucesión de errores, é obvio que hai que saber de onde xurden, é obvio que hai que evaluar as responsabilidades, pedir explicacións, pedir responsabilidades, porque non é nada banal. A comisión que agrupa as tres universidades desoe a indignación de profesores, alumnos e pais, di que non repetirá as probas e ofrécese, iso sí, a corrixilas con flexibilidade, aínda que, Nuria, esta tarde escoitaremos a versión da Ciuga. Si unha benevolencia, Marta, que se aplicará na corrección daqueles exames nos que se detectaron erros que foron Historia de España, Historia da Arte, Física e, sobre todo, Debuxo Técnico. Precisamente, un grupo de profesores desta materia formalizou unha queixa non só pola redacción dos enunciados, senón pola propia xestión do problema unha vez iniciado ese exame, que se tivo que prolongar media hora para dar máis marxe aos alumnos. Nos falamos precisamente cun deses profesores que nos comentaba que nin el mesmo sería quen de facer ese exame no tempo asignado. Nacho leva 15 anos dedicado a preparar os mozos pro exame de debuxo técnico. Despois de coñecer as queixas, púxose el mesmo a facer a proba. Non a deu acabado nos 90 minutos que lle dan aos rapaces.
A duración plantexada de 90 minutos era totalmente escasa. Mais tiña unha complexidade que se salía moito do marcado polas probas anteriores. Dúcias de profesores de debuxo asinaron esta mañá unha queixa formal ante a Ciuga os organizadores das probas de acceso á universidade. Nacho pensa que repetir o exame non sería a mellor solución. Tamén é certo que para os rapaces que están agotados despois destes días, a veces o remedio non se sabe se é peor que a enfermedade. Con todo, nesta convocatoria houbo máis problemas e queixas. Entre século XIX e século XX, eu iba co século XX e resulta que non estaba o século XX. Entran varias veces durante os exames ás aulas a dicir que hai moitos erros, eso ponche nerviosa, ao final non acabas facendo os exames en condicións. Ya sacaron unha corrección de que se va a flexibilizar la corrección y yo creo que, bueno, que va a ir bien la cuestión. Esta tarde dende a Ciuga darán explicacións, aínda que os alumnos... Salo o mellor que poda, que é un verán único, son dos 18. Xa teñen a mente nun verán ben merecido. E o Instituto de Caldas de Reis este que ven estrea aula e instalacións. Investíronse case 6 millóns de euros en aumentarlle un andar, melloras de eficiencia enerxética e en facer un patio cuberto e adaptar o centro a que é unha nova arquitectura pedagóxica, aquela que ten menos barreiras pro alumnado, ten máis luz e tamén máis zonas verdes. As obras foron complicadas porque se realizaron durante o curso con 400 persoas nese centro. A reforma está pensada para acoller tamén máis alumnado e ampliar a oferta educativa á formación profesional. Hijos de Rivera, a compañía matriz de Estrella Galicia en 1906, aumentou a súa facturación en máis dun 6,5% en 2025. Ignacio Rivera, presidente executivo da corporación, presentou os resultados na fábrica de Morás, en Arteixo, inaugurada hai agora un ano. Dalí saíron uns 100 millóns de litros de cervexa en 2025, pero nos próximos anos esa cantidade vaise multiplicar por ata 10. Hijos de Rivera facturou 945 millóns de euros nos últimos 12 meses, cun beneficio neto de 110 millóns. Una compañía cada vez más grande, no renunciamos, por eso pone BIC, pero con un apellido. No nos sirve el crecimiento de cualquier forma, queremos seguir siendo diferentes, queremos seguir siendo artesanos, queremos seguir siendo amados y no vender por vender. Os hostaleiros piden ao goberno que rexeite a suba do IBE que propón Bruxelas. Advirten que se o imposto pasa dun 10 a un 21%, bares, restaurantes e hotéis serán máis caros para todos os usuarios. A Comisión Europea ten os seus propios argumentos. O IBE actual beneficia tan só as rendas altas. María. Sí, porque Bruxelas considera que o IBE reducido do 10% na hostalaría ten un efecto social limitado. Asegura a Comisión que só beneficia, como dis, as rendas máis altas, que son as que máis consomen en bares, restaurantes e hotéis. Ademais, a Comisión lembra que España está por debaixo da media europea. En moitos países da Unión, a restauración aplica tipos de IBE superiores. Segundo os cálculos comunitarios, se o goberno eleva o IBE ata o 21%, podería ingresar uns 7.000 millóns de euros adicionais ao ano. A medida é só unha recomendación, pero chega nun momento de forte presión sobre as contas públicas españolas e abre unha nova fronte política no debate sobre unha posible reforma fiscal, mentres o sector alerta de que a suba do IBE suporía unha catástrofe e acabaría encarecendo os prezos para os consumidores. Cada vez máis os locais aumentan a facturación cos envíos que fan a domicilio a través dos repartidores. A marxe das grandes multinacionais no sector xorden empresas galegas que buscan tamén o seu espazo no sector. Veñen os homes de verde. As motos de Cailú serven comida a domicilio en 12 concellos de Pontevedra e en Monforte de Lemos. Na Coruña, Kibus leva a casa a compra dende a Praza de Lugo. Naceron na pandemia e hoxe compiten coas grandes multinacionais. Cal é a receita? Temos outros estándares, nós non temos un montón de directivos, non facemos inversións moi grandes en publicidade, simplemente facemos o servicio e facemos o servicio moi ben. O principal
argumento que temos é o produto. Nos sempre decimos que os nosos tomates ti os podes comer a mordiscos porque son da praza, os compran auténticos gurús que son os praceiros. As previsións din que o sector do envío a domicilio seguirá acelerando os próximos anos polo ritmo de vida e porque se perde o interese por cociñar. Aquí xa mandan a casa a metade da produción. Pero a metade nosa e a metade saldría por Cairo. Nosas outras plataformas ao final quitámolas porque esclavizanche dunha maneira, pero non sei calquer outro sector. Sorprendenos moitísimo as persoas xubiladas, que creíamos que porque tiñan máis tempo e era un cliente que non iba a venir aquí, e sin embargo aí están, compran bastante. O plan é no ano que ven estar presentes en toda Galicia e despois empezar a expandir nas islas e no resto de España e norte de Portugal. En Galicia hoxe atopamos outras empresas de envíos, dende churrasco a paquetes ou medicamentos. A Seguridade Social xubila o papel. A partir de setembro, os traballadores que estean de baixa van recibir todas as notificacións vía digital, Mercedes. Si a partir de setembro os traballadores de baixa laboral e tamén os que teñan recoñecida pensión por incapacidade temporal ou permanente xa non recibirán cartas da Seguridade Social. Todas as notificacións serán vía digital. Xustifica a Seguridade Social que esta medida evita riscos como os de extravíos de cartas. Así, a partir do día 1 de setembro, os cidadáns serán avisados a través do móvil ou correo electrónico de que teñen unha notificación e terán que acceder a sede electrónica para descargar o documento. O papel xa foi xubilado noutras notificacións da Seguridade Social como a dos beneficiarios de prestacións por nacemento de fillos. Hoxe houbo concentracións diante dos hospitais públicos galegos e en moitos centros de saúde convocadas por SOS Sanidade Pública. A plataforma denuncia o aumento de listas de agarda. Eles cifrana nun 30% dende a pandemia. Aseguran que a folga de médicos polo Estatuto Marco empeorou a situación e está obrigando a suspender operacións e consultas. Hai un xiro no caso do bebé que morreu, lembren, con graves queimaduras cando bañaban en Sevilla. A investigación descarta que o mozo da nai sexa responsable. Así que, nestes momentos, están abertas todas as hipóteses. A nai da pequena Leire ratificábase ante as cámaras en responsabilizar da morte do bebé o seu exnoivo, que non era pai biolóxico da nena. Asegura que foi el quen a queimou con auga casi fermendo mentras a bañaba. Y le digo que qué ha hecho con mi hija, y me dice que no sabe lo que le pasa por la cabeza, que no sabe qué le pasa por la cabeza, que no sabe qué ha hecho. Si hubiese sido un accidente, pues mi niña se quema una mano, mi niña se quema una pierna, pero mi niña tenía cabeza, mi niña tenía córnea de los ojos. Pero segundo publican algúns medios citando fontes da investigación, a policía descarta que o suceso responda a un suposto caso de violencia vicaria ou de xénero e apunta máis ben a unha posible neglixencia. O grupo de homicidios que se fixo cargo do caso tras o falecemento da nena o pasado venres agarda os resultados da autopsia. Hasta que no ha fallecido mi nieta, aquí no se han personado ni científicas ni nada. A pequena Leire pasou 2 meses no hospital tratando as graves quemaduras que sufriu no 60% do seu corpo, ata que o pasado venres faleceu polas complicacións dunha das 6 intervencións cirúrxicas ás que foi sometida. Escoiten a dolorosa declaración da nai de Joel Quispe, o mozo que asasinaron na Coruña na madrugada do 24 de decembro de 2023. Mi hijo era mi mano derecha, mi hijo era todo para mí, es mi vida. Mi hijo era mi vida, mi hijo era todo. Si me devolvieran a mi hijo. A voz entrecortada falaba a Maritza no Suízo, onde contou que o seu fillo compaxinaba 2 traballos para poder axudala economicamente. Tamén que a última vez que falou con Joel lle dixo que ia sair de festa e que quedaba a dormir na casa dun amigo. Horas despois recibiu a chamada da Garda Civil. Visiblemente emocionada, a nai de Joel Quispe lembrou o seu fillo como o seu principal sustento persoal e económico. Me ayudaba en todo con la niña, en casa, económicamente también me ayudaba. ¿A usted cuándo le dan la noticia de que Joel había fallecido? A las 9 de la mañana que me comunican, vienen 2 guardias civiles a casa y para mí eso no me lo creía.
Declararon a máis varios amigos de Joel Quispe e que tamén coñecían algún dos mozos que sentan no banco dos acusados. Contaron que o agora autor confeso nun primeiro momento culpou unha terceira persoa. Estaba diciendo que fue Santana que estaba allí en la pelea. Si lo vi en persona, le enseñé el vídeo y ya ahí como que también dije, tienen que ser ellos, o sea, es que me lo lía y dije, tienen que ser ellos. Y después a Luis como que se quedó sorprendido y no me dijo nada. Nosotros llamamos a los amigos de Joel, a Rich y toda esta gente para que viniera a hablar con él. Y vinieron con la policía. El Rich vino con la policía y se lo llevaron. Y luego cuando se lo llevaron dijo que él había sido el culpable. O xuízo con tribunal de xurado segue mañá coas declaracións de 12 investigadores da Policía Nacional. E en Italia aumenta a conmoción tras o asasinato de 4 xornaleiros que foron queimados vivos no interior do coche por exixir o seu salario. 2 persoas de orixe paquistaní foron detidas despois de que as gravaran prendéndolle lume ao vehículo e cando impedían que as vítimas puidesen saír del. Este terrible suceso pon o foco nas mafias que explotan inmigrantes no campo italiano. E este é o momento en que a Garda Civil detén en Murcia o home que presuntamente matou a golpes un veciño que o denunciara previamente por roubarlle. A investigación comezou en abril cando os veciños da vítima alertaron ás autoridades que había tempo que non o vían. Os axentes atopárono morto. As familias das vítimas do naufraxio do Villa de Pitanxo reciben con satisfacción o escrito de acusación que ven de presentar a Fiscalía. Celebran que asuma os argumentos que les defenden despois de 4 anos de investigacións. O xuízo pola traxedia do Villa de Pitanxo está máis próximo despois de que a Fiscalía entregara o escrito de acusación e solicitara a apertura de vista oral. 9 anos de prisión por 21 delitos de homicidio imprudente, un delito de lesións imprudente e outro contra os dereitos dos traballadores. É a pena que solicita a Fiscalía para cada un dos 3 acusados pola traxedia. O capitán, o director xeral da Armadora e o responsable de frota. Tamén pide inhabilitalos pro exercicio das súas actividades. Incide o Ministerio Público no groseiro desprezo pola vida e a integridade física dos tripulantes do buque por parte dos acusados e a compañía Armadora. As familias das vítimas aplauden este novo paso cara á celebración dun xuízo que levan esperando 4 anos. Reciben con satisfacción que a Fiscalía asuma as conclusións e argumentos que les levan defendendo todo este tempo. Subliñar que eses feitos que a Fiscalía recolle son os que sempre dixemos nos. O importante é dar pasos cara adiante e firmes e con a verdade, que é o que sempre defendimos, que se saiba a verdade da morte dos 21 do Villa de Pitanxo. Os empresarios detidos pola última fraude millonaria descuberta no alugueiro de camións tiraban de homes de palla e empresas pantalla que non existían para seguir alugando os vehículos. Pagaban as primeiras cotas e seguían traballando cos camións de balde. Tiñano todo ben argallado. Estaba un entramado societario coa única intención de adquirir vehículos mediante contratos de arrendamento financeiro que posteriormente conlevaba o impago das cuotas. E posteriormente, cando lles eran requeridos, non entregaban eses vehículos. Aproveitábanse da súa credibilidade empresarial, do éxito de 2 constructoras que gañaban concursos públicos de administración, unha de Vigo, a outra con sede en Barcelona dun pontevedrés, e con eses camións de balde seguían traballando. Unha pluralidade de estafas, unha pluralidade de adquisicións de vehículos, de contas bancarias asociadas a empresas pantalla, empresas que carecen de estructura empresarial. Todo era falso. Os nomes das empresas non figuraban nos contratos, tampouco dos empresarios. Daban testaferros para utilizalos como administradores das empresas pantalla. Recuperaron 15 camións, 4 furgonetas e 3 turismos, unha frota de máis de 1,5 millón de euros. Detiveron os 2 empresarios. No caso de Vigo, dono dunha firma que quebrou con rúas e estradas que quedaron a medias. Non se descarta que esta trama teña relación coa ruína de outros negocios frigoríficos da provincia. O incendio forestal que se declarou o martes en Murcia dase xa por controlado, pero deixa atrás un panorama desolador. As lapas arrasaron 177 hectáreas no espacio natural protexido El Valle Carrascoy. 400 persoas participaron nos traballos para apagar o lume. A eles uníronse 200 militares da UME que se van retirar hoxe da zona. Hai menos incendios, pero cada vez son máis grandes e tamén máis difíciles de controlar. Hai que facerlle fronte a esa nova realidade e refórzase, polo tanto, a formación dos profesionais.
Antes de enfrontarse ao lume hai meses de preparación. Máis de 1000 profesionais participan nas últimas semanas nas accións formativas da Xunta dentro dun plan de 213 millóns de euros. Hoxe en Beariz foi a quenda de axentes e técnicos formándose na coordinación de medios aéreos. O número de lumes, pois cada vez temos menos ou un número máis estable, pero cada vez temos incendios pois máis grandes, máis intensos, máis perigosos e que xeran máis dificultades tanto para o noso persoal como para a poboación en xeral. Entón, necesitamos adaptarnos a esa nova realidade de lumes. O dispositivo contra incendios combina medios terrestres e aéreos, con avións de carga en terra e helicópteros clave nas primeiras fases da emerxencia. El mayor riesgo que tenemos es las altitudes a las que volamos y la gran confluencia de medios aéreos en la zona del incendio. A formación incorpora novas tecnoloxías como sistemas de inteligencia artificial que analizan imaxes e datos de forma continua. Estamos como nun ciclo continuo. Durante o verán traballamos en extinción e durante o inverno traballamos preparándonos pois da mellor forma posible para afrontala. A adaptación a esta nova realidade require tamén xestión emocional, con formación en control do estrés para preparar os profesionais que estarán á fronte da loita contra o lume en Galicia. E un incendio declarado nun baixo en obras no centro de Ribadeo obrigou a desaloxar as vivendas de varios edificios. Debido aos materiais almacenados, acadáronse altas temperaturas e formouse esa gran fumareta negra. A virulencia das lapas fixo necesaria a intervención dos bombeiros dos parques de Ribadeo, pero tamén de Vilalba e do asturiano de Barres. Todos xuntos uniron esforzos para evitar que o lume se propagase ata unha imprenta situada nun local próximo. Alzo la mirada, alzo la mirada. O Arquivo Biblioteca da Catedral de Santiago presentou unha nova edición facsimilar do Códice Calixtino e o primeiro exemplar será pro Papa. Trátase dunha edición limitada, 500 exemplares, que realizaron seguindo un meticuloso proceso de reproducción. O Cabildo de Tenerife ten todo preparado para recibir o Papa e o plan de mobilidade está listo. Despregaránse 200 profesionais, entre bombeiros voluntarios, sanitarios e persoal de transporte público. 40 anos antes de converterse en León XIV, un mozo, Robert Prevost, pasaba o verán cos agustiños de Madrid para mellorar o seu nivel de castelán. Aquel verán de 1982 fixo a súa primeira, e que se saiba única, visita a Galicia. En 1981, Robert Prevost chegou a estudar a Roma e alí coincidiu con compañeiros agustinos españois. Despois de ordenarse sacerdote, pasou con eles en Madrid o verán do 82. Era ano santo, así que emprenderon viaxe a Santiago. Éramos jóvenes, la economía no era muy solvente entonces, hay que armarnos de una tienda de campaña y con la furgoneta pues hicimos ese viaje. E máis ou menos así sería a Galicia que atoparon. Visitaron Lugo, foron á praia nas Rías Baixas e colleron unha boa molleira en Ferrol. Esa tienda de campaña que improvisamos en un prado y todo empapados de agua, pues tuvimos que levantarnos. E, por suposto, cruzaron a Porta Santa en Santiago. Vimos el baile ese del botafumeiro en aquella ocasión, que se impresionó de la velocidad que cogía el incensario aquel. E aquel xove Prevost tamén apreciou outras cousas típicas de aquí. Sí, sobre todo el pulpo, pues con un vino también ribeiro, albariño, porque el Bot Prevost apreciaba todo lo típico de cada zona, ¿no? Foi que se saiba a única vez que o hoxe Papa visitou Galicia. O seu compañeiro e amigo Isaac vai intentar que non sexa a última. Le susurraremos que Galicia siempre es un lugar importante donde hacer una visita y nada más y nada menos que al apóstol Santiago. O taller zaragozano Zara Santa está especializado en roupa litúrxica. Confeccionaron nos últimos 2 meses case 5.000 pezas de roupa para que as luzan o Papa e o seu séquito na visita a España. Viaxe do Papa León XIV a España. A Televisión de Galicia fará unha ampla cobertura especial da súa viaxe, con 3 destinos principais: Madrid, con 3 grandes eventos, a benvida no Palacio Real, a Santa Misa na Praza de Cibeles e a procesión do Corpus. Barcelona, co acto central da Santa Misa na Basílica da Sagrada Familia e a bendición da Torre de Xesucristo.
Illas Canarias, coa celebración da Santa Misa nas Palmas e Santa Cruz de Tenerife. O Papa visita España. Non perdas detalle na Televisión de Galicia. O Museo de Pontevedra vai custodiar en Galicia a colección do escritor Ramón María del Valle Inclán. Será unha vez que rematen as obras de rehabilitación dos edificios centrais do museo. A colección inclúe esculturas, pinturas, mobles, fotos e documentos persoais do autor. En total, 600 pezas que converterán este museo en referencia na obra do escritor de Vilanova de Arousa. No, muy bien. Magos como Merlín ou Panoramix encarnan na cultura popular o arquetipo dos astrónomos. Son vellos sabios que traballan de noite con instrumentos raros e que avisan de eclipses e cometas. A realidade é un pouco diferente. Hai mulleres na historia da astronomía, un oficio que foi evolucionando a par que o fixo o coñecemento científico. Na Facultade de Matemáticas de Santiago teñen o seu centro de operacións 2 dos 14 astrónomos que temos en Galicia e poñémolos no foco porque este ano unha eclipse total reclama que miremos para o ceo. En sentido, eu creo que sí que hubo nos últimos anos certa perda de conexión co que falábamos antes, co ceo, ca natureza. Manuel Andrade explícanos o especial que é presenciar unha eclipse total como aquel mesmo viu en Normandía no ano 99 e que espertou a súa propia vocación. Absolutamente emocionante, ver a xente ao teu redor, as reaccións que hai, notas unha sensación de máis frío e logo a luz, non? Esa luz crepuscular tan extraña. Bego Nicolás fálanos da época en que os grandes centros astronómicos mundiais empregaban as mulleres como calculadoras humanas. Eran traballos repetitivos, que había que ter moi ben situada a cabeza para facelos ben, pero por que a elas? Pois para que fixesen eses cálculos precisos, pagarlles menos e que non houvese ningún problema se logo non lle recoñecían a autoría. O seu é un oficio que precisa enormes coñecementos de física e matemática e que permite, entre outras cousas, predicir con exactitude eclipses como a do 12 de agosto, cun 100% de totalidade en media Galicia, o tipo de eclipse que sucede de promedio nun mesmo lugar cada máis de 300 anos. Imos ata Coruña, volven estar de festa deportiva, agora para celebrar que teñen na cidade a selección española de fútbol xusto antes do Mundial. En María Pita acaban de celebrar a festa branquiazul do ascenso do Dépor e agora toca a festa vermella coa selección española de fútbol. Esto non é de ver todos os días e venimos moi contentas a verla. Claro, la selección española que hai que animarla e ver todo esto, que están además las copas, que ganaron. Está ben, eu penso que sobre todo pola tarde, cando non haxa cole, os nenos van vir a disfrutalo, seguro. A vermella fai escala na cidade para enfrontarse a Irán nun amigable previo ao Mundial que empeza dentro dunha semana. E a Federación facilita que os aficionados poidan expresar os vínculos co equipo retratándose cos últimos trofeos ou asinando a macrocamiseta que esta tarde sacarán ao campo os xogadores en Riazor. Quen te gusta máis da selección? Lamine Yamal. Y me gusta mucho España y el equipo nacional de España y Lamine Yamal. Todos confían con máis ou menos rotundidade nas posibilidades da selección. Puede ganar, sí. No te puedo decir. 1-0 quizás, sí. 2-0 España. 3-0. 4-0. Pero a marxe do partido o que máis atrae a moitos é este ambiente de María Pita e a marcha que acompañará pola tarde os seus ídolos ata Riazor. A marcha sí que vou ir, home, eso sí. Sí, nos apuntamos. Nada, pois é certo que nin a chuvia vai estragar ese ambiente hoxe na Coruña, é certo que algún chubasco ainda pode quedar pola tarde, pero en xeral tenden a remitir as precipitacións, non só remiten, tamén, xo comprobamos durante a mañá, tenden a abrirse tímidos claros, é certo que o ambiente está fresquiño, porque as temperaturas descenden, sobre todo na montaña de Lugo e Ourense, un pouquiño menos en Pontevedra e no sur da Coruña, que xa onte foron cativas, fíxense, valor de referencia alrededor dos 20 graus, non me quero esquecer dese aviso tamén, non tanto polo vento, pero sí polo mar de fondo nese litoral noroeste da provincia da Coruña. Como sempre, despois da información deportiva, contámolo todo. Hoxe temos en compañía de Loli un encontro especial. O primeiro encontro, que emocionados estamos. Ao longo desta tarde, un destes tres homes que van a ver agora mesmo, convidados destes días, podría rematar hoxe aquí coa súa soidade. A muller que quere facerlles compañía xa temos no plató. Despois do tempo, vémolo en compañía de Loli.
Marchamos de boda a multitudinaria dos alumnos de doutoramento dun instituto tecnolóxico na China. Nesta ocasión, 187 parellas deron o siquero e xa son máis de 800 os matrimonios celebrados nesa universidade. Ata mañá.